No caso de Galicia, a respecto da Lei 11/2007 de Galega para a Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero, que o temos posto en relevancia, sobre todo tamén no Parlamento de Galicia, durante a pasada legislatura, na que tivemos unha comisión de estudos sobre violencia de xénero, que desgraciadamente rematou sin un ditame. É dicir, houve comparecencias moi interesantes que nos puseron luz sobre este tema, pero que xa nos indicaron o desinterese xeral da propia administración sobre este asunto. A maior parte dos colectivos profesionais e sociais que compareceron denunciaban o incumprimento sistemático da propia lei de violencia de xénero, é dicir, a pesar de que temos instrumentos legais, non hai medidas reais e efectivas para protexer as mulleres. Non só no que ten que ver coa violencia machista, entendida como agresións físicas, sino que temos unha realidade preocupante na que as mulleres seguimos sufrindo a pobreza dunha maneira moito máis acusada, unha fenda salarial que tanto en Galicia como no conxunto do Estado é totalmente inaceptable e coa ausencia de ningún tipo de medida real para acotar esa fenda salarial que no caso de Galicia fai que as mulleres cobremos unha media de 320 euros menos o mes que os compañeiros varóns. Para rematar, como un par de exemplos, voltábamos a debatir estes días a situación na que se practican as interrupcións voluntarias do embarazo no noso país. Temos que volver a insistir que a obxección de conciencia, é dicir, un dereito individual non pode estar nunca sobre os dereitos xerais e os dereitos globais das mulleres, que impedir que as mulleres fagan efectivo un dereito que teñen acceso como é do aborto é tamén unha forma de violentar os seus dereitos e, polo tanto, unha agresión. E outro exemplo que non ten que ver con este é a falta de interese pola igualdade do goberno galego cando xa na pasada legislatura propuso que os centros de información ás mulleres os CIN, que xa están habitualmente colapsados e xa necesitarían de máis medios, se fagan cargo tamén de atender a outras persoas que, como pode ser as persoas LGTBI, e xa dixemos no seu momento que non era adecuado e que respondía precisamente a unha falta de interese do goberno, que en vez de dotar de dar máis dereitos, e neste caso poñer outro elemento para as persoas LGTBI, restaba capacidade aos propios CIN, sumándolle máis traballo a unhas persoas que xa teñen denunciado mesmo na Comisión de Igualdade que estaban agotadas, agobiadas de tanto traballo. Certamente, estamos amosando dende o Grupo Confederal, neste caso, desde Esquerda Unida, moitísima preocupación por o que está a pasar na nova configuración ministerial respecto das persoas que se están nomeando pola propia ministra de Igualdade, neste caso da señora Monserrat. Persoas beneficiadas todas ao Opus Dei e que persoas que van a tratar políticas tan sensibles como as que teñen que ver nada máis e nada menos cos dereitos das mulleres, cos dereitos que teñen que ver coa igualdade e, en definitiva, con unha concepción do mundo que probablemente non coaxude a que non solamente teñamos que avanzar, senón que, polo menos, non retrocedamos. Dito isto, estamos diante dunha situación moi preocupante para a Esquerda Unida. Non é unha pandemia o que temos no noso país e no conxunto do Estado. Estamos sendo asasinadas e estamos sendo violentadas en todos os sentidos, non por mor dunha pandemia, senón froito dunhas políticas que van na liña inversa do que se debe facer e que están consolidando unha problemática que sí estamos certas que é de carácter estructural. Pero ainda que é de carácter estructural, é certo que as políticas que practican en Galicia o Partido Popular e en España o Partido Popular non axudan a mellorar a situación das mulleres no conxunto do país e no conxunto do Estado. Digamos que o Partido Popular é renuente a mellorar as condicións de vida das mulleres. Podemos dicilo alto e claro coas votacións que, por exemplo, na Comisión de Emprego vimos de ter esta propia semana, na que defendíamos, por exemplo, iniciativas e medidas non relevantes no que teñen que ver
a fenda salarial, e a pesares de que se lle aceptaron esas enmendas que propuxo o Partido Popular voltou a votar en contra de medidas que, se me permitides, eran casi de carácter técnico, é dicir, que hai certo consenso no feminismo e nas asociacións para realizar algunha serie de medidas que melloren, insistimos, neste caso, a violencia económica que estamos a sufrir as mulleres no conxunto do país. Por tanto, o Partido Popular é o partido do non, é o partido do non ás mulleres, é o partido do non á igualdade e o partido pola pasiva da consumación de formas que consolidan a desigualdade entre as mulleres e os homens.